Cando es pequena, todos teñen plans para ti. Pero ás veces o teu camiño lévate na outra dirección. Co tempo, descobres que hai cousas máis importantes. Cousas que sempre estiveron aí. Gotas del Marqués, porque é importante sentirse como na casa, en familia. Bodegas Marqués de Vizoja. A familia crece.